e de mulleres rurais dotada con 200.000 euros, demos luz verde a outros 200.000 euros para 7 festivais audiovisuais e preto de 3,6 millóns de apoio aos concellos. Infraestructuras deportivas, 350.000 para 3 concellos e para 16 concellos 3,2 millóns de euros ao abeiro do Plan Máis Provincia. Fora dos asuntos da Xunta de Goberno, falar dunha nova edición do programa Máis Bosques e logo dunha nova que ten que ver cun novo recoñecemento do vídeo da campaña turística deste ano do destino Rías Baixas, que é a túa meta, o teu destino e que acabamos de coñecer. E comenzamos, e facémolo ca aprobación das axudas para a edición de obras culturais en galego. Trátanse de 70.000 euros que se distribúen entre 16 entidades de ánimo sin lucro de 11 concellos. As axudas oscilan desde os 1.350 euros aos 8.000 e con estes axudas apoiamos edicións en papel, audiovisuais, mixtas e tamén noutros formatos. E trátanse de materiais baseados en temáticas como a música e os instrumentos tradicionais, o comercio, as entidades deportivas, medio natural e animal, toponimia e moitísimos máis. Avanzamos, así, no fomento outra semana máis da lingua galega, da nosa lingua, e tamén do noso compromiso de difusión e conservación do noso rico e amplo legado histórico e patrimonio cultural. E pasamos á xuventude, porque hoxe imos contratar o desenvolvemento do programa Xuventude a Máis, dotado con 120.000 euros. Un programa que, como recordaredes, puxemos en marcha este ano, que ofrece 102 obradoiros de benestar, creatividade ou sostenibilidade en 42 concellos de menos de 20.000 habitantes. E teño que dicir que me sinto orgulloso deste programa, foi un éxito, cumpliu as expectativas sobradamente, de feito, se viron superadas nesta primeira edición. E as actividades teñen unha duración de 20 horas e para grupos entre 7 e 15 mozos, ten un custe para o alumnado de 5 euros e desenvolverase entre o último trimestre deste ano e o primeiro do 27. Así que, unha vez máis, avanzamos para dotar a xuventude da nosa provincia de propostas adaptadas ás súas necesidades. E dun programa pioneiro a outro, en este caso, de apoio ao tecido asociativo. Falamos aquí xa de axudas para a mellora de locais sociais, todo o que ten que ver con traídas de auga, legalización, pero, ademais de todo isto, dentro desta aposta sen precedentes da Diputación polo tecido e movimento veciñal, hoxe iniciamos un novo programa de axudas dotado con 200.000 euros do que se poden beneficiar as asociacións de veciños e mulleres rurais para organizar actividades e prestar servizos. De que tipo de actividades falamos? Pois obradoiros ou accións formativas de interese social, actividades de promoción da saúde, hábitos de vida saudable e benestar físico e emocional, cursos de primeiros auxilios e riscos domésticos, actuacións de sensibilización en igualdade, medio ambiente, participación ou memoria e actividades interxeracionais, entre outras. Cada asociación pode recibir un máximo de 1.000 euros. Ya hai dúas liñas disponibles. Por unha banda, a destinada á adquisición de bens funxibles ou elementos non inventariables, e por outra, a dirixida á contratación dos servizos externos necesarios para organizar esas actividades. Entre outros gastos subvencionables, inclúense o material didáctico divulgativo, material funxible para desenvolver a actividade e outros moitos máis. O noso tecido asociativo veciñal é fundamental para manter vivos moitos lugares de toda esta extensa provincia que fortalece tamén a convivencia e, por iso, desde a Diputación queremos apostar con feitos, non con palabras, o enorme traballo que realizan cada día todas estas asociacións ao servizo da veciñanza da provincia. E agora vamos a avanzar e o facemos falando de cultura, porque
aprobamos o reparto de 200.000 euros para a celebración de 7 festivais audiovisuais que englobamos, ademais, baixo a marca do Rías Baixas Film Fest. Son, en canto orzamento, 30.000 euros máis que o ano pasado e que permiten incorporar un novo nome a esta marca de festivais tan coñecida e recoñecida por todos. A nova incorporación é a Mostra do Audiovisual e Cinema de Marín. Desta maneira, por ir ao detalle de cada un das cifras que recibe os festivais, o que se está celebrando agora, o Festival de Cannes, 38.000 euros. Para o Playdoc, que se celebra en Tui, que é o Festival Internacional de Cine e Documental, que foi a principios deste mes de maio, 37.000. 35.000 para o FIC Bueu, o Festival Internacional de Cinema de Bueu. 31.000 para a 11ª edición do Festival de Cinema de Pontevedra, Novos Cinemas. 26.000 para a Curtas Festival do Imaxinario 2026, que se celebra en Vilagarcía de Arousa. 24.000 para unha nova edición do Galicia Friki Film Fest e 7.000 para o MAC Marín. Todos eles, estes 7 festivais, están comprometidos co mellor cinema internacional e tamén co desenvolvemento do sector audiovisual galego, que está a vir un momento moi doce, como todos sabemos. Son propostas únicas que, ademais, atraen a centos de persoas cada ano na nosa provincia, das que nos sentimos tremendamente orgullosos. E agora vamos a falar do bloque de apoio aos concellos. Plan extraordinario de infraestructuras deportivas e máis provincia. Aprobamos preto de 350.000 euros para o terceiro, en base ao abeiro do terceiro plan de infraestructuras deportivas, que se benefician os concellos de Cuntis, a Illa de Arousa e o Grove. Cuntis vai recibir máis de 100.000 euros para a reforma do edificio do antigo matadoiro para convertelo nun gimnasio. Illa de Arousa, como anunciou onte o deputado Javier Tourís, preto de 105.000 euros para a mellora do edificio náutico deportivo. E o Grove, como anunciou tamén onte o deputado Marcos Guisasola, máis de 140.000 euros para a mellora do campo de fútbol do Monte da Vila. Máis provincia, aprobamos 3,2 millóns de euros para 16 concellos. Son moitos investimentos destos 16 concellos que vai supoñer a financiación do 100% da Diputación. No detalle, nas notas, que mandaremos a posteriori, irá detallado, pero a grandes rasgos, na liña 1, na de investimentos, demos luz verde a preto de 2,8 millóns de euros. 70.000 van servir para cubrir a achega municipal do Concello de Crecente para a humanización e mellora de infraestructuras en Sendelle. Oia, 80.000. Tamén para financiar a achega municipal da mellora da Praza do Campo e rehabilitación dunha vivenda para uso comunitario. Destinamos tamén 85.000 euros para o Concello de Barro para a rehabilitación da nave da música. Aprobamos preto de 90.000 euros para a MEIS, para o camiño escolar seguro ao CPI do Mosteiro. En Alama, para a mellora da avenida do Concello da Rúa Manuel Tosar, grazas a unha achega de 105.000 euros. O Porriño conta con 160.000 euros para a construción dun muro na Escola Infantil de Pontellas. Vila de Cruces, con outros 170.000 para a humanización da Rúa do Cine. Salvaterra de Miño recibe 175.000 para o pabillón municipal Cándido Carrera, cun orzamento total de 315.000 euros. Valga, dous proxectos, 350.000. 175.000 euros tamén para a achega municipal para equipar e mellorar a área de lecer de Porto Piñeiro e máis de 175.000 para a achega municipal da mellora da mobilidade peonil en dúas estradas provinciais. Na P8501 valga os Martores e na EP 8502 valga Baño, que ten un orzamento no seu conxunto de preto de 800.000 euros. Para a Guarda, aprobamos tamén 225.000 euros para que acometa unha mellora na zona deportiva da Sangriña. Tomiño recibe preto de 300.000 euros para crear un espazo público na contorna da igrexa de Santa María de Tebra. Salceda de Caselas, para a prolongación da rúa Mártires de Sobredo, con 375.000 euros, insisto, do plan máis provincia. E, por último, na liña 1, Baiona. Dous proxectos, 380.000 euros. 95.000
para a reurbanización do entorno de Santa Liberata e 285.000 para a revitalización urbana do Burgo. Gasto corrente, liña 2, 470.000 euros. Para Ourove, Poio e Vila de Cruces. Poio recibe 105.000 para o gasto corrente de investimentos, Ogrove 180.000 para medidas como o plan de rozas ou a conservación de espazos públicos e Vila de Cruces contará con outros 180.000 tamén para a prestación de diferentes servizos como a recollida de lixo. E ora, por outra banda, e xa de fora da orde, os dous asuntos que vos comentaba fora da orde da Xunta de Goberno, quero informarvos que poñemos en marcha outra nova edición do programa Máis Bosques, cos que ofrecemos visitas guiadas a enclaves singulares da provincia, adaptadas ao patrimonio natural e cultural da contorna, e baixo a idea dos coñecidos como os baños de bosque. E é un programa que todos os anos é un auténtico éxito e que neste ano, 2026, vai incluir 7 rutas das que se podrán disfrutar en saídas que se desenvolven entre os meses de xuño e setembro. Cales son esas 7 rutas? En Barro, na Barosa, Carboeiro en Silleda, Illa de Tambo en Poio, Pazo de Lourizán en Pontevedra, Manesas Campo Lameiro, Río Lérez en Pontevedra e Fervenzas de Parafita e Raxoi en Valga. E arrancamos xa. O sábado, día 6 de xuño, vai ser esa primeira ruta, nun mes de xuño no que van a ter lugar outras, e o plazo para inscribirse abre o 27 de maio ás 9 da mañá, para inscribirse en todas elas. 27 de maio ás 9 da mañá. Por lembrar un pouco como é o desenvolvemento de cada unha destas rutas, é unha actividade gratuita, que ten unha duración de 2 horas aproximadamente, cada unha ten 15 prazas dispoñibles e cada solicitante pode incluir na solicitude como máximo 3 acompañantes. Lembrades, luns 27 de maio abre o prazo para inscribirse ás 7 rutas do programa Máis Bosque. E do resto de información, pois iremos proporcionándola según vayan chegando as datas da celebración das rutas. E quero rematar falando dunha noticia, dunha boa nova que ten que ver con turismo, porque o vídeo da campaña A túa meta o teu destino acaba de recibir o galardón de prata no Festival de Nova York dos premios de televisión na categoría de imaxe corporativa turismo. Trátase dun premio que recoñece os valores, a visión e a identidade dunha marca e que supón un novo e importante aval internacional ao traballo que estamos a desenvolver desde a provincia para proxectar a imaxe das Rías Baixas por todo o mundo. E, ademais, ten un valor moi especial, porque a candidatura foi avalada por un xurado integrado por 200 produtores, directores, guionistas e profesionais creativos dos medios de comunicación de todo o mundo. Este recoñecemento non fai máis que confirmarnos o que xa sabíamos da provincia de Pontevedra, que destaca pola súa calidade, pola súa creatividade, pola súa capacidade de innovar na promoción turística cunha marca propia e diferenciada. E tamén quero compartir outro dato relacionado con turismo e que demostra a enorme forza e dinamismo do sector turístico da nosa provincia, porque estes días atrás vos falaba dos primeiros premios Turismo Rías Baixas e en total presentáronse 84 candidaturas a estes primeiros premios Turismo Rías Baixas, é dicir, unha media de 12 por categoría, e é unha cifra que supera as nosas expectativas e que confirma a implicación, o talento e a capacidade innovadora das persoas, empresas, entidades vinculadas ao turismo na nosa provincia. Estamos a falar dunhos premios cos que queremos recoñecer o compromiso do sector coa excelencia, a sustentabilidade, a innovación e a promoción do destino. Son os galardóns que lembraredes que son 7 categorías. Mellor proxecto de turismo responsable,
innovación en turismo, mellor proxecto municipal, mellor oficina da rede Info Rías Baixas, mellor persoa informadora turística, traxectoria turística e recurso ou experiencia turística máis destacable en redes sociales. Estas son as 7 categorías. Unhos premios que se van a entregar o 28 de maio en Baiona. Estas 84 candidaturas son outra mostra máis do gran momento que vive o destino Rías Baixas, o turismo na nosa provincia, e do enorme traballo que hai detrás de todo isto, dun competitivo e moderno destino e cada vez máis recoñecido dentro e fora de Galicia. E pola miña parte, era o que vos tiña a comentar dos asuntos que teñen que ver ca Xunta de Goberno e outros de fora da Xunta de Goberno. Se hai algunha pregunta ou aclaración, pois... Distintos axentes do sector turístico están advertindo de que igual a situación xeopolítica actual, coa guerra en Irán e o encarecemento dunha serie de produtos, fai que as previsións non sexan tan boas como se agardaban para esta temporada de verán. Vimos xa unha Semana Santa con moi bo tempo, pero que onde as previsións igual non foron, os resultados finalmente non foron os mellores. Eu quería preguntar se existe certo medo de que neste verán non se chegue a un nivel turístico, un nivel de ocupación turística como se agardaba no primeiro momento. Medo non. É dicir, as expectativas son moi boas, estamos a recibir máis turista estranxeiro ca nunca, é dicir, accións como guerras ou outras similares, por xa se viviron noutros momentos, concretamente neste ano 2026, e non tivo influencia no que se refire á parte de recepción de turistas. Falamos de turista internacional. Logo temos outro público que é o nacional, onde estamos a captar visitantes con accións concretas. Nos fomos o ano pasado a parte de Cataluña e Aragón, agora temos unha accións que xa falaremos delas, pero pensadas tamén nas proximidades de Galicia para facer esas escapadas que nos permite que a época forte non sexan estes 3 meses, que tamén, senón que sexan os 365 días do ano. Por lo tanto, neste senso, totalmente confiados de que vai a ser outro ano excepcional en canto a datos de todo tipo, por todo o que significa o turismo. En isto, pois, a Diputación, a través da promoción do destino, ten parte de culpa, da boa culpa, pero que o sector é fundamental. En iso, tremendamente orgullosos polo que están a realizar e ese salto de calidade que lle están a imprimir ano tras ano. Moi ben. Moitas grazas a vos.